Chegamos á obra e non máis chegar xa estaba aí o material de construcción. Tell me of your day. No, that's fine if you're busy, I'm sure. Baixo a atenta supervisión do propietario, a manobra de descarga do material de construción levouse a cabo de xeito óptimo. Estes nenos andan por aí moitas veces despistados e xa lles dixen que foran buscar o casco, que estamos nunha obra e hai que ter o casco posto. Bueno, Xuxo, aquí que? Isto que hai gardalo, tirámoslo... Non, casi mellor quitamos os dous. Porque ao final temos dúas galiñas e podemos botar aí no cerrado tranquilamente. Pois listo! Quitar os Esa é a dous. decisión, fora todo. Acórdate de poñer as luvas cando te Pero na poñas... máquina non fai falta. Cando te poñas a... Como non vai facer falta? Vai falta sempre. Prevención e coordinación. Eso é todo o que fai. Parece o xefe de Viveiro. Este muro non vale para nada. Eu teño que poñer a estrutura en riba de alguna cousa. O muro este non vale. É unha rasilla de 5 centímetros que non é estrutural. Iso é para facer, pues, non sei, unha división, pero nos non podemos botarlle peso en riba. Carlos tirou o muro de ladrillo, Rosa non quería tirar. Iso que hai, eu prefiro tiralo e que sen él, porque, non sei, a seguridade é o primeiro, non? Eso di Xuxo. Bueno, ahora entendo a Carlos que quixera tirar todo, porque aquelo estaba, miña nai querida. Obrigados pola seguridade da reforma, Carlas e Litos iniciaron dúas lixeiras demolicións tanto no muro como no galiñeiro. Mentres, por fin, o xefe de obra puido comezar co lavado da cuberta. Só xa que temos auga, coller a máquina e poñerse a lavar, que vai vir a auga, hai que pintar. Pintar chovendo non creo que este dentro dos parámetros de prevención de Xuxo. Mais é un clásico nos obreiros cando o tempo non corre do seu lado. O que a bofé consta entre a seguridade que se debe manter en calquera operación é o uso correcto do SEPI. Aínda que os traballadores teñan clara a necesidade da súa utilización, sempre hai esquecementos. Por sorte, hai uns cativos ben mandados que non nos van permitir en ningunha ocasión. Que poñade las máscaras, que senón meu pai vai borreñir. Vale, xa escollo agora, veña. Tiven que ir correndo a buscar as máscaras que xa veu o neno chamounos a atención, e parece seu pai. A importancia da prevención e da seguridade no traballo non debe permitir ningún tipo de frivolidade. A pesar de que a orde viñera dun pequeno de 10 anos, Alex e Carlas recoñeceron o seu descoido e puxeron solución de contado. Como non apure este tipo, vais vir a chover e despois a ver como pintamos despois. O tempo climatolóxico e de reloxo ameaza a reforma do Vilar. Xuxo, como bo técnico de prevención, opta por ir a un ritmo pausado para evitar accidentes. Mais algo debeu ver que non corría como era debido, que pronto tirou dun as baixo a manga para poñelos a andar. Que traes, empanada? Vale, perfecto. Todos os días pasa o panadeiro por aquí e sempre deixa alguna cousa, que se un biscoito ou magdalenas. Hoxe foi empanada, a verdade que estaba moi boa. E que é? Torresmos con chourizo. Ah, moi ben, delis. Vale. Como dicen na terrachá, bueno. Con proveito. Xa pagarei, vale. Veña, vémonos. Rapaces, vide que xa veo o panadeiro campanada. A millor hora do día, hora do picoteo. Mira ti que ben. O petisco anovou as enerxías do equipo de reformas para afrontar coa forza necesaria o resto da xornada. Por desgraza para eles, tamén deu pulo aos máis novos, e Xoan non dubidou en mandar un recado ao seu ídolo. Lito, cando botes o cemento tes que poñer unha máscara que senón meu pai vai vir e reñirche. Teu pai que se deixe de historias, que... Moita prevención, moita prevención. Pero bueno, a ver, tens razón. O que pasa é que a mí non é pereza poñela. Pero bueno, irei por ela para que non nos bota bronca, senón... Pero vale, se estás tú aquí, tens que poñela tamén, A modorra non debe ser excusa para evitar unha futura enfermidade laboral. Rapaces, vide. E como temos este remolque, podemos carretar o que queira, entullo, botes de pintura... É o mesmo carreto eu a meu irmán, tanto ten. E mira os nenos, co cual aproveitaron co carrito para poder mover a pintura. A verdade é que botan unha man. Galicia Bonita sempre tivo unha boa relación coa xente máis nova. Operarios con pouca experiencia como Litos e Ales encaixaron á perfección para axudar como o que máis nun equipo veterano. Así que é hora dos pequenos.
E para pequeno, bo pinche de carpintaría. Empezamos Carles máis eu coas vigas, e nada, botar cola, xuntalas e xa xentos, e esperar a que seque. Bueno, sabedes pintar, non? Vale. Moi ben, así me gusta. Hai que pintar estas táboas por unha cara. Cando acabedes esa cara, deixadeas no chan. E así, con todas estas. Puxen ya os nenos unhas poucas táboas, expliqueillas como as pintábamos, e puxéronse ao lío. Ben estiradiña a pintura, O gusto polo mando de Alex é ben coñecido. Aínda que, como a ninguén lle fai moito caso, mándanos pequechos. Falei con Carles porque díxome que, bueno, que ian facer aí o porche para guardar a madeira e tal. Entón, pois, o primeiro que me mandou fazer é enfoscar a parte de dentro para que ele despois se poida poñer a traballar. Entón, eu nesta obra o que me mande Carles fago. Litos, cal foi a túa peor experiencia? Borás, que me mandaron tirar un pendello o primer día na máis chegar a Galicia Bonita e quixen entrar e marchar o mesmo día, así que imagínate. Se algún día che mandan tirar un pendello o primer día que entres nun traballo, tú marcha canto antes de que... Porque unha vez empezas, logo xa non acabas. O Pícaro preguntoume cal fora a peor experiencia nas obras que tiven, e eu tiven por dicirlle todas. Que tal, Anxo? Aquí, pintando. E vosotras de onde vides? De merenda? Colle dai unhas luvas e pasa de traballar. E unha brocha e caí dúas. Temos que axudar, entonces? Sí. Vale, logo, veña, Bueno, vamos pues, coller. pero só un ratín. Bueno. Pois nada, vin aquí de visita a obra e xa me pescou Anxo e xa nos puxo aí a pintar un bo rato da tarde. Todas estas son para pintar? Sí. Sí, veña. Bueno, pues dame Colle la luz. Que aproveite hoxe que a partir de mañá xa toca volver a traballar, así que xa non me vai ter de pintora. Miña prima e miña mãe seguramente mancha máis a roupa que estamos, ó. Hoxe veu mamá e nosa curmá, estamos ali os 4 barnizando, sustituindo a Laira. Laira, que pena que esta semana non poderas vir porque queríamos conocerte. Facendo de Laira e, polo que se ve, facendo de Javier tamén. Mentres Alex ensinoulles a usar a brocha, Litos deu un paso adiante deixándolles gozar do emblema de Galicia Bonita, a enfoscadora. Como só vou estar hoxe por aquí, voulles botar unha man, creo que temos que cargar tamén un poquitín de leña por ali e seguir pintando un ratín máis. Sí, tú vas a traballar que o que cobras eres tú. Os xemelgos non se deixaron atropelar e pronto devolveron a máquina ao seu experto. Porén, o cambio da enfoscadora pola carretilla non sei se xurdiría dunha boa negociación. Os rapaces estiveron axudando aí coa masa, todo o tempo enchufándome nun lado, enchufando para o outro, correndo detrás miña. A verdade é que é un gusto traballar con eles.